unha antinovela. Entón vou explicar por que aparece o tema do sublime. O tema do sublime aparece nesta novela. Neste libro hai dous personaxes que son dous escritores. Un chamase Alfa Beto e outro chamase Xelís de Toro. Eu estou dentro desa novela tamén. Entón, hai un escritor que se chama Alfa Beto que de algún xeito non pode acougar na súa vida hasta que logre escribir unha obra sublime. Entón, ele encontrase desacougado, cheo de ansiedade, porque é o único que pode facer que calme, que acougar, escribir unha obra sublime. Que ocorre? Que ele pensa que é un escritor mediocre e nunca vai poder conseguilo. Entón, mentre está nun café, remesendo na culleriña, cunha culleriña no café, totalmente desolado, porque nunca vou poder conseguir acougar na miña vida, porque nunca vou poder escribir esta obra sublime, hai alguén que o escoita, e quen o escoita é precisamente quen sempre está esperando no momento máis débil dunha persoa, o demo. Entón o demo escoita a este pobre home desesperado por escribir unha obra sublime, e entón dille: bueno, tanto necesitas escribir esta obra sublime, tan importante para ti. Claro que é o máis importante, é a única cousa que me pode facer acougar. Bueno, que estarías disposto a dar por escribir esa obra sublime? E el di: daría o todo, porque vivir así non é vida, preciso de escribir isto. Entón o demo, bueno, non se presenta como o demo, simplemente se presenta con esta especie de personaxe un pouco estrafalario, extravagante, e dille: bueno, pois eu se cadra podo che abrir as portas do que é unha obra sublime. Non lle di como, nin de que maneira, pero dille: se darías todo, pois eu podo che abrir as portas. E como faría? Nese momento xa desaparece. Pero a partir dese momento, este personaxe que aparece aí, que se chama Alfa Beto, vai empezar a ter encontros, extraños encontros, e vai empezar a ter extraños encontros con escritores e escritoras clásicos, que de alguna maneira reflexionaron sobre a literatura e vanlle dando pequenas ideas do que pode ser unha obra sublime. Entón vanlle dando pistas. Alfa Beto non quere de ninguna maneira darse conta que eses encontros que está empezando a ter, que ás veces é no medio dun soño, a veces vai pola rúa, encontrase cunha persoa, empeza a relacionar que se cadra ten que ver con ese encontro, con ese personaxe extravagante, pero non o quere creer de todo, que realmente fixo un pacto co demo. Pero realmente iso que ocorreu, el fixo un pacto co demo, e o demo vai axudar a facer unha obra sublime. Isto é unha das partes deste libro. Neste libro hai moitos temas, moitas partes, por iso digo que cada un son un tema, non? Entón, este é unha das partes da novela. O outro escritor que aparece no libro son el, Xelís de Toro, que está aí. El ten os seus propios problemas para acabar un libro que non dá acabado. Entón, el ten... o seu problema é diferente. Alfa Beto quere escribir unha obra sublime e non sabe como, e Xelís de Toro pagaronlle un adianto para escribir unha novela e non a dá acabado. Entón a editora dille: pagamos un adianto na época das vacas gordas, agora fai falta que acabes esta novela. E Xelís de Toro, que son eu, di: non do acabado, este libro é moi raro, é moi extraño, cada vez que quero acabar o libro e acortar unha historia, parece que expándese por outro lado, e está constantemente abrindose o libro, non o dou pechado. Entón, ten este problema. Ao final chega a un acordo ca editora, pero para como pode acabar ese libro. Bueno, decir ou non decir, é que non quero despertar moitas cousas, non sei se decir despertar moito, porque senón vou contar a historia. Pero bueno, como hai tantas historias, a mí
a trama das novelas non me interesa o máis mínimo, pero hai lectores que sí, entón, iso xa... Sí. Bueno, vou deixar aí. Ao final chega un acordo. Como hai moitas partes neste libro, vou contar esta. Chega un acordo ca editora. A editora dille, este libro que acabalo, se non acabas, levo-te a suicio, isto xa non pode ser. E el di, e entón pregunta, a ver, hai un personaxe principal neste libro? E el, sí, pois mata o personaxe e acabou o seu libro, finito. El non está moi de acordo e di, bueno, chegamos a un acordo, eu mato-te o personaxe principal cunha condición, e así o libro queda acabado para ti, pero eu quero que o libro quede aberto para min, porque para min o libro non está acabado. E o acordo que chega é que lle deixe unhas páxinas en blanco. Entón, o libro queda pechado para a editora, publícase, o escritor morre, hai un final, pero para min o libro ten que quedar aberto e entón deixame capítulos en blanco para que se poidan escribir, para que os autores, os lectores, quen lea o libro, poda escribir aí ou se poda escribir no futuro. Entón, este é o acordo co que chega ca editora. Entón, o libro queda acabado e inacabado ao mesmo tempo. Pero o que nos importaba aquí era o tema de Sublime, e eu xa vou acabar nesta pequena introducción simplemente dicindo que un dos encontros que ten este escritor, Alfabeto, o primeiro encontro que ten é precisamente cun filósofo irlandés, Edmund Burke, no que fala sobre as ideas do bello e do sublime. Entón, este home fixe un tratado en 1700, non sei cando, no que fai unha distinción entre a belleza e o que é sublime. Entón, este tema, a diferenciación entre unha cousa que é bella e unha cousa que é sublime, digamos que é un tema filosófico que aparece a través de todos os séculos hasta o 18, 19, digamos que é un tema recurrente na estética e na filosofía. Entón, podemos falar un pouco despois deso, pero entón trouxe o meu fabuloso invitado que se chama Carlos Lema, que é un filósofo e un poeta. Dirixe a director preside unha fundación literario-filosófica en Vigo que se chama Eusenio. Entón, ademais tamén tuve a sorte que fora editor meu nun libro anterior, o Saltimbanque de París, hai moitos anos. Entón, ele accedeu a vir comigo e a facer, pois eso, a charlar un pouco entre todos nós sobre a idea do que pode ser o sublime, non? O sublime na literatura e na arte. Entón, gracias por vir. Pues nada, Xeles, gracias a ti por convidarme, gracias a vos por estar aquí. E a librería Paz por acollernos. Eu estou encantado, porque xa sabes que a min todo o que sexa falar de literatura pois xa é un atractivo grande, pero agradezoche moito que me convidases e sobre todo para falar desta novela, Etcéteramente, que é unha novela sorprendente e singular. Pero antes de decir algo sobre o sublime e tal, quería decir que non sei se foi casualidade ou que foi, pero que o feito de que esteamos aquí falando do sublime ten algo que ver coa idea de caos. É dicir, o caos, que é unha idea que anda rondando as obras de Xelis de Toro ás veces, non? Por exemplo, como era Terminal, hai unha idea de arte caótica aí, pois o caos é responsable, penso eu, de que vayamos falar do sublime en Etcéteramente aquí na librería Paz, nun lugar que é sublime, porque é un lugar elevado. É dicir, non sei como chamarle, altillo en castelán. Como? Sobrado. Sobrado, o que sexa sobrado. Fallado. Fallado, se me achega moi ben para o que vou decir despois, venme moi ben. É xa unha idea do sublime. É dicir, dentro dunha librería, que nunha cidade xa ten algo de sublime, porque cando entra nunha librería, por lo menos a min agora xa non, porque xa despois de tantos anos xa se me quitou o medo.
pero cando era mozo, cando entraba nas librerías, se me ponía algo así un pouco de, como dicindo, ai, aquí con toda esta literatura que hai e tal, non sei que, un respeto, non? Hai un respeto por entrar nunha librería. Entón, xa unha librería dentro dunha cidade, ou unha biblioteca, bueno, unha biblioteca xa non digamos, porque o silencio e, bueno, xa eso xa se chega máis ao sublime. Pero unha librería, digamos que no mundo do urbano, está na rúa, está máis accesible, hai outros comercios a carón, hai bares enfrente, tal, parece que ten xa un aquel de sublime. Hai algo na librería como comercio que a deixa un pouquiño, non quero dicir por riba nin por baixo, pero si a outro nivel, noutro territorio diferente que o resto dos comercios, non? E logo, se xa entramos aquí na librería Paz, e despois, acórdome a primeira vez que vin, me encontro con esa escaleira que tens que subir, que tens que facer un pequeno esforzo, subir con cuidado, e chegas aquí para falar de literatura, etcétera, etcétera, con Elena Torres organizando todo isto, pois non che digo, xa estamos nunha posición moi favorable para apreciar etcéteramente e a idea do sublime en etcéteramente, si é que está aí, ademais de nos desexos dos personaxes, porque non sei se ese Xeles de Toro é este Xeles de Toro, eu teño as miñas dúbidas, pero bueno, eu creo que xa aí xa, pero polo tanto estamos nun fallado, que é na parte dunha casa que se achega máis ao sublime. Por qué? Porque o sublime é o que está elevado, o sublime é o que está no límite. De feito, un filósofo, dos grandes filósofos do século XX, Jacques Derrida, decía que el só escribía con luz eléctrica, e que só escribía con luz eléctrica porque el, na súa casa, tiña a súa biblioteca no fallado. E no fallado non había luz natural. Entón tiña que subir tamén unhas escaleiras así un pouco complicadas como as de aquí, ou se cadra máis, e meterse nun fallado no que non collía enteiro. Tiña que anicarse un pouco, baixar un pouco a cabeza como aquí, as traves estas, e no que escribía e tiña toda a súa biblioteca ali organizada. Entón ele decía, chamáballe mon sublime, o meu sublime, non? Porque era o seu lugar elevado da súa casa. Todo isto é un pouco esa idea do sublime que hai que subir a ela a través de certa dificultade, e logo cando chegas arriba andar con cuidadiño de non escangallar a cabeza contra o teito, non? O sublime é o límite que hai entre o ceo e o mundo sublunar, no que é a idea do universo que non é chamado universo de Aristóteles, non? É dicir, hai un mundo que está por riba do límite e logo o mundo que está por abaixo. O sublime é ese límite, non? E o mundo sublunar é o que está por debaixo da terra, e o mundo que está por riba do límite entre ceo e terra é o mundo o mundo do éter, que é o mundo das esferas. É un mundo onde non hai modificacións, non hai cambios, non hai tempo, ou hai un tempo que é sempre. Ese mundo é o sublime, é dicir, que é un mundo que non se transforma. E o mundo que está debaixo dese límite, que é o mundo sublunar, que é o mundo da Terra, pois é un mundo que xa que se caracteriza fundamentalmente pola continxencia, é dicir, polos cambios constantes, polo caos. Por qué? Porque está formado de 4 elementos, xa sabedes cales son, non? A terra, a auga, o lume e o aire. Bueno, pois esa é un pouco, de aí ven todo ese tema do sublime. Despois houve pensadores, efectivamente, Burke ou despois Kant,
que sí, que meditaron moito sobre a relación entre o fermoso e o sublime, non? Para decir un pouco que diferencias pode haber entre unha cousa fermosa e unha cousa sublime. A min, a verdade é que non me interesa moito toda esa obra kantiana que fan as meditacións sobre a beleza e o sublime e caracteriza, bueno, diferencia entre as dúas. Bueno, non lle vexo, non me interesa moito gran cousa. Eu creo que a beleza realmente, e con isto rematamos esta pequena introducción e xa falamos da novela, a beleza é a percepción da continxencia. É dicir, unha cousa fermosa é cando vemos algo que sabemos que é momentáneo, que vai desaparecer. Por exemplo, para ir ao tópico, unha posta de sol. A posta de sol nun momento está aí, nun momento perfecto, ca luz, cos roivens, tal, o horizonte, as illas Cíes, se estás en Vigo, tal, pero eso dura uns instantes, eso sabes que vai a cambiar, que non se mantén, que non é perenne. Entón, esa percepción da continxencia é a idea de beleza, é dicir, aí o fermoso é cando aparece. E por iso nas obras de arte pois tamén se dá iso, porque a percepción das obras de arte non é perenne, é dicir que ti les esta novela hoxe e nunhas páxinas che podes pensar, pois isto é fermoso e tal, e a les dentro de 20 anos e a mellor xa esas páxinas non che din absolutamente nada e encontras a beleza noutro lugar, non? Eso creo que é importante. E é importante porque a novela, como dixo antes Elis, eu chamelle antinovela. É dicir, é unha novela, para min, que unha vez que a les chegas á conclusión de que xa non se poden escribir novelas. Por lo tanto, a novela é algo moi contingente. É dicir, que hai novelas de todo tipo, pero para Xelís de Toro, despois desta obra, non sei o que fará. A min dame a sensación de que aquí nos está dicindo que xa non se poden escribir novelas. E, polo tanto, como o que nos mostra, ou a min me mostrou este libro, que xa non se poden escribir novelas, isto é unha antinovela. É dicir, que vai contra a idea de novela. E logo outra cuestión, pois depois do que se trata de falar, eu empezo eu teño unha dúbida, se realmente a novela como xénero literario pode acceder ao sublime. Teño unha dúbida. Eu solamente coñezo unha novela que se aproxima ao sublime, de 2 millóns de novelas que hai publicadas. Só agora me ven á mente unha novela que se aproxima a esa idea do sublime, non a beleza, que aquí vamos a deixar un pouco, porque a beleza é máis contingente. O sublime, como dicía antes, é o éter e polo tanto é permanente, é unha idea de elevación permanente, non unha vez non se acaba nunca. Entón, o xénero novela me parece un xénero sublunar. É dicir, é un xénero mundano. Esencialmente a novela fala do mundo sublunar, non do mundo que está alén do lime, que está no ceo, deso non fala. Ou se fala por aproximación. A novela fala do mundo sublunar, fala do mundo do mundano, da realidade, se queredes. É do que fala a novela. E ademais ten a intención de dirixirse, e creo que isto é importante, á xente que está nese mundo. Non ten intención de dirixirse como facía Homero, que se dirixía aos deuses. Non, a novela non se dirixe aos deuses, a novela diríxese aos mortais. E, polo tanto, diríxese á existencia contingente. Polo tanto, teño dúbidas de que o xénero novela pode acceder ao sublime. E a única novela que se aproxima, que agora se me ocorre, ao sublime é En busca do tempo perdido de Proust.
para min, agora mesmo, igual a vos se vos ocorre algunha, agora mesmo é a novela que máis se me aproxima á idea de sublime, En busca do tempo perdido, e xa o di o título, En busca de, por lo tanto, tampouco é que chegue, pero bueno, e non sei que máis apuntarche nesta primeira, non sei, ti como ves, ti tens algunha novela que caracterizarías como sublime? Bueno, hai todas estas que se consideran, si esa pode ser, pero non, o que pasa é que eu non vou pola idea de sublime diferente. Eu teño algúns comentarios como facer a eso, pero non sei se alguén quere, porque como eu xa empecé a falar, se alguén quere comentar algo ou preguntar algo, ou se non eu comento. Eu quero preguntar. Sí. Quen pon ese límite, esa línea que separa o normal do sublime? Quen a pon? Quen fai? Pois eso pon a Aristóteles. Vale. Pero, non, é unha idea de que el é unha teoría que elaborou el, pero segundo a idea, supoño que naquel tempo pois habería unha idea do mundo que tiña que ver con iso. Pero agora mismo neste mundo, nestes tempos, para poder distinguir a beleza e o extraordinario do sublime, tamén hai unhas certas directrices, ou non? Pois non sei, aí as directrices me temo que son de Kant, as kantianas que aínda están aí, é dicir, a obra de Kant, bueno, desde o meu punto de vista, nós vivimos nun mundo kantiano, é dicir, o mundo no que vivimos nós, a civilización na que vivimos nós, está teorizada por Kant, é dicir, desde a idea de suxeito, a través da cal vivimos nós e nos expresamos, é kantiana. A relación do suxeito co mundo, que podemos chamar correlación, é kantiana. A idea do Estado moderno e a separación de poderes, por exemplo, teorizou na Kant. Prácticamente toda a maneira de percibir o mundo que temos, bueno, a parte ben xa de Descartes, non? É anterior, incluso podemos remontarnos. Eu escribí un libro que se titula A música das esferas, é dicir, que fala das esferas do éter, da música que producen esas esferas, que están no éter, e aí fala un pouco de como Santo Agostinho de Hipona influiu en Descartes, e despois de Descartes o racionalismo e, claro, a ilustración e Kant, pero, bueno, eu penso que Kant é o pensador que contra o que foron moitos durante o século XX, Heidegger, por exemplo, moitísimos máis, e agora tamén hai filósofos que van contra a filosofía de Kant, pero Kant é o filósofo que realmente marca, e, bueno, despois algúns outros teóricos como Burke, o que citaches ti, e moitos máis, e, bueno, os filósofos románticos, etcétera, que falaron do que é fermoso, do que é sublime, etcétera, pero creo que sempre dentro está detrás Kant. Eu creo que Kant é aí o que sinalou esa diferencia, pero, bueno, eu non comparto moito a idea de Kant, entón, pero, bueno, eu vexo así que digamos que a arte moderna é a maneira que temos de percibir esa beleza, non? Nos aprende ou nos modifica a sensibilidade de tal maneira que nos permite acceder doutra forma non convencional, porque a arte moderna, e esta novela de Xelís de Toro se caracteriza por iso, é anticonvencional, senón non é moderna. Con anticonvencional estou dicindo original. A idea de originalidade e de novidade é fundamental na arte moderna, e, polo tanto, a función da arte na idade moderna é aprendernos a percibir o mundo de outra maneira, e esa maneira é a idea de beleza. O que pasa é que é unha beleza que non é a beleza clásica, claro, é unha beleza que ás veces rompe, bueno, ás veces debería romper
a convención. Aí máis ou menos era onde máis ou menos quero entrar eu, a non ser que alguén quera comentar alguna cousa, é precisamente nesa diferencia entre o que é belo, fermoso e o que é sublime. Entón, máis ou menos, eu, polo que entendo, fuches definindo un pouco a idea do sublime como elevación, que é unha maneira de entender o que é sublime, algo que é extremadamente elevado, que nos transporta a unha, como pode ser este lugar, ou como pode ser ás veces cando entramos nunha catedral, ou que nos sentimos unha sensación de elevación, de algo que é sublime, é máis que, parece que é máis que belo, máis que fermoso, non? Pero eu quero introducir un pouco a idea de sublime de outra maneira, que é un pouco a que me interesa un pouco, a que me interesaba un pouco neste libro, que non de facer algo fermoso ou que non se eleva, senón bueno, evidentemente este home, este alfabeto trata durante todo o libro, trata de entender o que é sublime, porque é o que quere facer ele quere facer algo que sexa en certo sentido elevado para que ele poda calmar, acougar, pero dentro do, por exemplo, unha das primeiras persoas que se encontra é o filósofo Edmund Burke, que é un filósofo irlandés que escribía en inglés. Entón, el fai un estudio no que trata de diferenciar o que é fermoso do que é sublime. Entón, fermoso é un pouco o que definiches ti, unha posta de sol. Que maravilla, estamos aquí, estamos vendo algo que é fermoso, e é fermoso para todos, nos tranquiliza, nos calma, todos, ou un obxecto esférico. El ponlle no libro, ponlle estas cousas construínas a través de lendo os textos e construínas a través dos textos, non? Pois mostralle unha esfera destas preciosas que teñen moitas cousas dentro, de colores e divinas, enséñalle eso, e entón dixe, isto é precioso, é fermoso, e non só é que o sintas ti, todos veríamos isto e todos diríamos que é fermoso. E de súpeto ponlle outra cousa diferente. De repente ensínalle un corvo cas ás estendidas, disecado, e entón o personaxe sobrecóllese, entón pregúntalle Edmund Burke a este alfabeto nun destes encontros: tes aquí este obxecto belo, precioso, fermoso, todo o mundo está de acordo contigo, e tes este, de repente puxenche este corvo cas mans estendidas e co pico aberto, así. Cando marches desta habitación, que é o que vas lembrar? Que é o que che vai quedar na cabeza? Que é o que te vas lembrar? E dille, este corvo ou a esfera? E o alfabeto di, que esfera? Que esa se esqueceu. Porque ese, entón, Edmund Burke fai esta diferencia entre o que é fermoso e o que é sublime. E o sublime, e isto é que aparece tamén en moitos filósofos que fan esta distinción, é algo que, de alguma maneira, ese corvo tamén é fermoso. Realmente, miramos ese corvo cas ás entendidas e é unha maravilla da natureza, unhas ás extendidas, unha obra perfecta. Pero ao mesmo tempo produce un certo... Entón, Edmund Burke di, mentras que a beleza nos produce amor, nos encanta, nos maravilla, o que é sublime produce, de alguma maneira, nos gusta e nos fai temer ao mesmo tempo. Entón, de alguma maneira, acepta, diz que é fermoso, ten fermosura, pero produce ao mesmo tempo temor. E esta é unha liña que aparece en diferentes filósofos de diferentes maneiras, que mentras que o que é fermoso, de alguma maneira, nos encanta, nos fai sentir ben, é unha cousa que nos agrada, o que é sublime produce unha mistura de é fermoso pero nos sobrecolle ao mesmo tempo. Entón eu quería introducir un pouco esta idea é un pouco a que me interesa a min, e un pouco a que quero dicir, a idea de que hai algo que está por riba de nós, algo que non podemos nin comprender. Unha das imaxes románticas moi clásicas do que é para describir o sublime, non sei como se chama o pintor, pero é un... Caspar Friedrich. Este que está sobre unhas rocas mirando... Friedrich. Como se chama?
Friedrich, sí, pois é un cadro moi famoso para describir. El viajero sobre o mar de nubes. Exactamente, ese. Entón, é un viaxeiro que está sobre unhas rocas mirando a inmensidade dun espacio aberto, de nubes. Entón, ese, evidentemente, é ao mesmo tempo fermoso, ao mesmo tempo sobrecolle, pero ao mesmo tempo produce un certo temor. Esas nubes grandiosas, ese valeiro que encontra aí, que aparece aí, no que é un abismo. Entón, eso é un pouco o que Edmund Burke se refire un pouco ca idea do sublime. E para min é, digamos, o que me interesaba introducir neste libro. Claro, pero que esa é a antinomia típica da arte moderna. É dicir, que é incapaz de conseguir o sublime, ou o sublime sempre ameazador. A idea do sublime como algo así é unha idea do trascendente, é algo que nos trascende, entón nos mete medo. É realmente a idea de divindade, non? A divindade é sublime, Deus é sublime, pero ao mesmo tempo nos produce temor. E tamén nos produce desexo de trascender a esa divindade. Claro, a miña posición é absolutamente mundana. Por iso me gusta a literatura e me gusta a arte moderna, porque baixa ao mundo. Xa non ten, aínda hai intencións de trascender, pero eu fago a lectura sempre a nivel materialista de baixar ao mundo. A min gustame a vida mundana, o cadro de Friedrich está ben, o romanticismo, tiña esa tendencia un pouco a escapar do mundo, non? Werther suicidas, é moi novo, tal, por problemas de amor, ten unha concepción do amor que é prácticamente imposible, etcétera, etcétera. Pero a mí, por exemplo, as novelas interesanme porque falan deste mundo. E é máis, creo que este mundo é o mundo, non hai máis mundos. Por lo tanto, o sublime é unha idea, creo eu, e é unha idea de trascender. O que me interesa a min da arte moderna é que nos fai ver, eso penso eu, que realmente a divindade é mundana. É dicir, a divindade non é eterna, non é éter, e a divindade está neste mundo. E nós podemos acceder á divindade. O que pasa é que a divindade que accedemos nós é unha divindade contingente, non é eterna. En determinados momentos accedemos ao sublime, pero non é un sublime eterno e nos quedamos onde estábamos, non nos elevamos a ningún lado, non nos salvamos. É dicir, a idea de salvación penso que hai que desbotar a idea do trascendente. E a concepción kantiana, evidentemente, pois claro, vai moito por aí pola idea de Burke, que defende esas dúas. Pero claro, na arte moderna hai dúas cousas, que é a idea do simbólico, que, como sabedes, o símbolo en Grecia ven de que cando dúas persoas se prestaban diñeiro ou se prestaban algunha cousa, collían unha peza de olería e a rompían en dous pedazos, un levaba un e outro. E cando lle pagaban a débeda, xuntaban os dous pedazos, é dicir, e iso chamabanlle símbolo. Esa é unha idea, pero eso está aí, presente na arte moderna, pero tamén está o contrario, que é o daimon, que é precisamente de onde ven a palabra demo, de daimon. Daimon é a idea de o exemplo clásico de daimon é cando introduces na auga un pau, un bastón ou algo, a auga produce o efecto de que o ves como se estivese medio torto, non? Entón iso é o daimon. E esa idea de daimon, que é o demo, o anxo caído, que é dicir, o demo cae do ceo, cae do mundo supralunar a este mundo. É un anxo caído e é o daimon, que é fundamental na arte contemporánea. Por iso a arte contemporánea
ten como imperfecta, ou é tan importante a idea de inacabamento na arte contemporánea. Cando falo de arte, falo de literatura. E esta novela, ti dixeches, hai un personaxe, Xelis de Toro, que se chama Xelis de Toro, pero que non é Xelis de Toro, a pesar do que diga el, dame igual. Non é Xelis de Toro, porque está escrito nunha novela, e entón pode ter algunhas cousas de Xelis, pero entre elas o nome, pero non é Xelis de Toro. Está obsesionado con ese tema de non acabar a novela, porque claro, e aí temos o editor, que sería o representante do simbólico, é dicir, hai que xuntar as pezas para que cadren e a novela funcione mellor, se lea máis facilmente e tal. E o autor que non quere acabar nunca a novela. E non, porque isto non chega á perfección, non a acabo nunca. E ese é o daimon. O daimon, que é a frase, ten moitas traduccións, pero o que lle chamaban antes carácter. A frase de Heráclito, creo que é, o carácter é o destino do home, anthropos ethos daimon, en grego. Se traduciu así, Heidegger fixo unha versión distinta, por exemplo, dixo que a linguaxe é a casa do home, segundo el era a traducción do grego. De feito, escribiu un libro que vos recomendo, discurso sobre... Ai Dios, se me foi ahora a idea. Discurso sobre a verdade, xa non sei. Con respecto que todo sublime non sublime, non é exactamente que eu este defendendo a existencia do sublime na literatura, na arte como unha trascendencia. Eu quero poñer o tema aí e de feito aparece un pouco case como unha imposibilidade, o sea, porque Alfabeto vai tendo todos estes encontrase con Edmund Burke, con Virginia Woolf, con Samuel Beckett, con Anais Nin, con Italo Calvino, ten todos estes encontros, pero el di, teño todos estes encontros, pero non chego a ningún... Todos me din como escribir, danme pistas de como escribir unha obra sublime, pero non me están axudando, non saco nada de aquí. Entón, quero dicir, entón, se cadra o que estou mostrando aí un pouco é a imposibilidade, chamémoslle un pouco a imposibilidade ou a teima, a loucura deste home que quere escribir un pouco unha obra sublime. Quero dicir que como, digamos que é case un tema espiritual desta persoa, deste Alfabeto, é case unha cuestión espiritual, que el precisa acougar espiritualmente, o sea, é case algo psicolóxico, o sea, é unha ansiedade que el ten de querer facer isto, non é que pense que existe, que este defendendo como... Vamos a ver, está ilustrado aquí na parte final do libro. A parte final do libro titúlase Mundo de Fora. Xa quere dicir moito. E empeza, se me permites que leo, o diálogo inicial, abre os ollos, mira arriba, abre os ollos, mira arriba. A luz, contéstalle outro personaxe, a luz féreme. Estamos fora, nubes no ceo, saímos. E que antes estaban dentro. Non podemos decir onde, pero estaban dentro. Mira arriba, desde que aí se continúa. Sí. Por fin saíron para fora, porque estaban nun é que a novela ten moitas voltas, pero estaban dentro dun sitio que non vou decir, entón por fin saíron á superficie e por fin agora pode as cousas continuar, non sei se queredes comentar alguma cousa ou se é algo que vos suscita alguma cousa, alguma pregunta, cousas destas con respecto a este tema de... Bueno, hai outras. Agora se me ocorren 4 obras literarias, unha delas galega, que trata o tema da arte moderna e da intervención do demo na arte moderna, igual que tratas ti aquí. Bueno, igual, como tratas ti aquí. Primeiro está o Fausto de Goethe, despois está o Doutor Faustos de Thomas Mann,
E logo na narrativa galega contemporánea unha novela de Xavier López que se titula O doutor Faustus tamén. Non coñezo isto. Que ya publiquei en Sotero Blanco hai unha chea de anos. Tamén trata o tema de un personaxe que quere acceder ao sublime. Sí, Sí, non claro. coñecía. Que é un tema moi... porque é componente da literatura da arte moderna esa idea de venderse para conseguir a obra mestra. E aquí tes na novela hai outra cousa que lle engade aínda máis valor, e é que aparece a traducción para o galego dun relato de Balzac que se titula A obra mestra descoñecida, que tamén é un debate sobre a perfección na arte, non? Sí. É dicir, que aí hai outra pista. Aparece a traducción, parece ser que ademais é unha traducción políticamente correcta, o sea que tamén é moi destes tempos. Como é iso de que é políticamente correcta? Vamos a ver, nunha novela que digamos que é incorrecta ou antinovela, como faz? Introduces unha traducción dun relato de Balzac e faz que era unha traductora, non? É unha traductora. Que a traductora faga unha traducción que é políticamente correcta. Claro, porque tiveron unha discusión. Quer dizer, o libro ten varias voltas, non? E ten un apéndice ao final. Entón, hai unha personaxe que é unha panadeira francesa que este alfabeto, para poder publicar a súa obra, estálle facendo un pequeno traballo a unha editorial, e é a traducción do Honoré de Balzac ao galego. Entón, pero como non sabe francés, pídelle axuda a unha panadeira francesa, e a panadeira francesa, cando empezan a ler o conto, di: isto, cando estuvo escrito isto, non se pode falar. E entón, cando decide, di: eu botoche unha man cunha condición. Quero dicir que eu algunhas cousas de como toca a temática da muller, isto non pode ser, isto está escrito no século XVIII e non pode ser. Entón fai uns pequenos amaños na traducción para, digamos, no tocante cando fai algunhas descripcións da muller ou cosas desse estilo. Entón fai unha pequena uns retoques. Entón, para que se saiba onde están esos retoques, está en cursiva. Na traducción aparecía en cursiva, e entón ela explica, ao principio da traducción, explica por que fai esos cambios, por que fai esos trazos. Entón, eso de repente convírtese en actualidade, porque agora no mundo está habendo moitos casos de como traducir ou reescribir temas ou traducir cousas como se escribiran dentro do que é políticamente correcto, non? Ela faino desde un punto de vista, chamemos un pouco feminista, non?